Antes de comenzar a falar da matanza, son Elisa, e por sorte fixen e aínda fago a matanza na miña casa. Actualmente xa case non se fan nas nosas aldeas a matanza do porco, pero afortunadamente para min teño o privilexio de vivir nun pobo onde aínda se conservan varias tradicións e a matanza é unha delas. A matanza soe facerse entre os meses de novembro e decembro, aínda que xa botamos man de algunhas máquinas como o soplete, que sirve para queimar o pelo do porco, e a picadora, que sirve para picar a carne e encher a tripa na miña casa, a maioría das tarefas aínda se fan a man. As facemos tal e como recordo verlle facer a miña nai. Os porcos alimentanse con millo, berzas, fariña, remolacha, cabazo, de haber castañas tamén se lle dan, xunto con todos os desperdicios da casa. O día anterior á matanza non se lle dá de comer para que teñan as tripas limpas, xa que ao enfialas e separalas rompen de cheas. A matanza dura 3 días. O primeiro día empézase pola mañá cediño ca axuda dos veciños. Varios homes se preparan para matar o animal e unha muller está preparada cun caldeiro para recoller o sangue. Unha pouca para cocela con sal, que despois se mezcla co fígado, e outra resérvase para facer as filloas. Despois chamuscas a pel do porco. Agora case todos se fan con soplete, pero non fan ni moito, facíase con colmo, que é a palla do centeo ou trigo, ou con fento. Cando está ben douradiño, lávase moi ben con cepillo ou carqueixa, que é unha planta que hai no monte que é moi áspera. A continuación é o momento de abrir o porco, e as mulleres están preparadas para extremar as tripas e limpalas das grasas. Estas grasas é o orellón, e desto faise a manteca, que antiguamente usábase para cociñar e conservar os chourizos. Agora hai quen fai xabón. De seguido as mulleres cortan e lavan as tripas no río ou nun rego con agua moi abundante. Ca tripa gorda fanse os chourizos ceboleiros e ca delgada os de carne. Mentras tanto, os homes quedan colgando o porco para que enfríe ben. A muller máis bella da familia queda na casa e xa ten a pota do caldo a ferver e máis a figadeira, o fígado ca sangue cocida e cebola. É un día de moito traballo, pero tamén de festa. O segundo día desfaise o porco, unha carne ponse a salar e outra fanse os chourizos de carne e de cebola. Por a noite tamén se fai a costela do porco con patacas e as filloas de sangre. Nas filloas sempre se lle metía unha trampa de fío, sal ou picante na masa. Entonces alguén, cando estaba a comer e lle tocaba a filloa da trampa, era un momento de risa para todos, e máis para quen fixera as filloas, xa que estaba a esperar a ver a quen lle tocaba. O terceiro día, e despois de ter a carne ben aderezada, fanse os chourizos. Os da cebola hai que ter esta cocida e escorrela de víspera. E remátase todo con outra comida e xuntanza de familia e amigos, e a alegría de estar todos xuntos, e a abundancia de víveres para todo o ano.